creemos que vamos a ser a única forza que vote en contra deste acordo. Vamos a explicar por qué. Xa explicamos outro día que nos parecía lóxico e lexítimo que os cargos públicos cobrasen 2 veces o salario mínimo interprofesional. Ademais, seguimos co mesmo déficit que xa topábamos na anterior proposta e que vai haber unhas áreas que sí cobren e outras áreas que non cobren dedicación exclusiva. Para materializar o exemplo, por exemplo, a área de benestar social e igualdade vai estar en mans dunha concelleira que non vai a ter tempo en exclusividade para dedicarlle a esa área. Estamos falando de traballar coas persoas máis vulnerables do noso concello, unha área que ten un traballo inxente, que ben coñece este grupo e que consideramos que non pode ser considerada unha área de segunda. Outro día, na xunta de portavoces, que foi un pouco caótica, porque a primeira se suspendeu, a negociación un receso, se fixo unha proposta, logo se fixo outra contraproposta. Ao final saímos dali pensando que íbamos a traer aquí unha proposta que non é a que se truxo, se cambiou. O noso grupo político non ten esta modificación, salvo por vías oficiais, que tampouco necesitábamos outra vía, pero sí que é certo que o que vos proposestes na xunta de portavoces non foi o que se truxo hoxe aquí. Outro día reflexionábamos sobre por que é xusto ou non é xusto cobrar 45.000 euros ao ano. E eu fixen unha tarefa que calquer veciño, calquer veciña pode facer, que é ir ao Instituto Nacional de Estadística. En Ponteareas, o salario medio, que non mediano, o medio, é de 23.000 euros. Ademais, se sacamos os datos por xénero, temos 21.000 euros que cobran as mulleres e 26.000 euros que cobran os homes. Unha forza política que se nega de forma sistemática, por exemplo, a subir o salario mínimo interprofesional a xentes traballadoras do noso Estado, ven aquí con unha proposta que a nós non nos parece de todo digna, ni de todo decente. Un partido político que leva anos cuestionando os dereitos de clase traballadora, que leva anos dicindo que os traballadores e as traballadoras deste país teñen que cobrar salarios que non lle permiten chegar a fin de mes, ou se trae aquí unha proposta para que a alcaldesa cobre 45.000 euros ao ano. Eu fixen un barrido, e para que nos fagamos unha idea, este é o salario medio. O salario mediano, é dicir, o salario máis habitual en Ponteareas é de 19.800 euros, é dicir, menos da metade do que proposte cobrar. Por sectores profesionais, por exemplo, aquelas persoas que están empregadas nunha oficina que atende ao público cobran de media 24.000 euros. Os empregados de traballadores de servizos de restauración e comercio cobran de media 16.000 euros. Os traballadores do sector agrícola, ganadero, forestal cobran de media 23.000 euros. Os traballadores cualificados da construción cobran de media 22.000 euros. Os traballadores cualificados das industrias manufacturadas cobran de media 24.000 euros. Os operarios e as operarias de instalación e maquinarias fijas e montadores cobran de media 27.000 euros. Os condutores e operarios de maquinaria móvil cobran de media 21.500 euros. Os traballadores non cualificados en servicio, excepto os transportes, cobran de media 14.000 euros. Os peóns en agricultura, pesca, construción, industrias alimentarias cobran de media 19.000 euros. Mira, a proposta que traes hoxe aquí nada para que baixemos ao barro, para que baixemos á realidade que viven as nosas veciñas e os nosos veciños, é que vas a cobrar máis que o 85% da sociedade. É dicir, a maioría da xente deste pobo cobra bastante menos do que ti estás propoñendo. Sin embargo, outro día te preguntaba cal era un argumento que me contestaras, cal era o argumento por que deberías de cobrar eso. Non me supiches decir cal era, salvo que xa cobrabas 64.000 euros como directora xeral de turismo. Entón, sería interesante facer unha reflexión, porque despois a dignidade política, a desafección que hai coa clase política quizáis pode vir por estos xestos. Hoxe a oposición vai a permitir que a alcaldesa cobre 45.000 euros e isto non se axusta á realidade do noso pobo ni á realidade da nosa vila. Temos que reflexionar sobre isto. Temos que reflexionar se é xusto ou non é xusto que a clase traballadora do noso país cobre de media 23.000 euros e hoxe vayamos a aprobar que a alcaldesa cobre 45.000 euros, é dicir, 22.000 euros máis. Si queremos, de verdade, defender a clase traballadora, que por eso está Ponteareas en Común aquí, para defender os intereses da clase traballadora, da nosa clase, da clase que levanta este país, é para iso. É exactamente para iso. O que pasa é que, claro, caeríamos nunha incoherencia, porque o anterior mandato xa viña descobrando salarios similares. Eu creo que hai que facer unha reflexión e hai que explicarle á cidadanía por que é un salario de 45.000 euros nos o consideramos xusto, porque a realidade non é esta. A realidade do noso povo non é esta. Nos facemos unha proposta de que este acorde ao salario mínimo interprofesional. Cando estes señores e estas señoras do Partido Popular se dignen
a subir o salario mínimo interprofesional, subirá o seu salario. Cando non o fagan, non. E esta forma que temos de dignificar a clase política, de vivir de acorde ao que vive a nosa sociedade. O noso voto clarísimamente vai ser en contra. Nos seguimos coa nosa proposta programática, que era 2 salarios mínimos interprofesionais. Por lo tanto, sí estaríamos de acordo cos 30.000 euros que se ofrecen aos concelleiros e concelleiras que van a ter dedicación exclusiva. Moitas gracias.